Ola, benvidos a este oitavo vídeo de Antropoloxía Filosófica. Neste capítulo, por fin, falarase de xeito explícito desta disciplina. Levamos, ao final, 7 capítulos introdutorios, primeiro en sí nas partes, na definición, nos límites que esta disciplina ten con outras. Neste segundo bloque levamos 3 capítulos falando das sucesivas imaxes do ser humano que se foron construindo ao longo do desenvolvemento do pensamento e da ciencia en Occidente, e por fin xa chegamos a ese momento histórico no que a disciplina da antropoloxía filosófica aparece xa conceptualizada como tal e comezan os primeiros desenvolvementos desta disciplina. Este capítulo ten dúas partes. Esta primeira, en tanto que o capítulo fala do século XX, ten unha primeira parte na que se fala dos desenvolvementos da antropoloxía filosófica nos autores alemáns, que é onde se desenvolve este termo, este concepto, esta disciplina, con o último epígrafe un pouco destinado a ver o impacto no mundo hispano deste movimento, e unha segunda parte na que se falará das imaxes que do ser humano se construíron en outras ciencias e desenvolvementos filosóficos do século XX. Bueno, comezamos entón esta historia do século XX deste capítulo co nacemento desta disciplina, que presenta unha dificultade de orixe que supón non quedarse reducida nunha ontoloxía regional do ser humano que simplemente o compare con outros seres ou con animais. Non quedarse reducida nesta ontoloxía regional será a primeira dificultade que enfronte, aínda tendo en conta que cando nace, conceptualizada por Max Scheler, que será o autor que lle dará carta de nacemento a esta disciplina, nace con as presuncións moito máis baixas. Entón, para completar esa misión de superar unha ontoloxía regional do ser humano, terá que constituirse como trascendental. Bueno, estes primeiros desenvolvementos da antropoloxía filosófica non cumplirán estes requisitos que aquí San Martín sinala desta disciplina. Entón, pasamos a explicar o primeiro dos autores alemáns que teríamos nesta corrente, que é Max Scheler. Max Scheler é un autor que é o que publicou a obra co título de O posto do ser humano no cosmos. Esta obra do 1928 é coa que comeza esta disciplina, pero Max Scheler ten un período anterior, un período filosófico anterior, que está enmarcado no seo da fenomenoloxía. Este período fenomenolóxico é importante tamén tocalo por encima, porque a súa antropoloxía filosófica ao final será o froito desa carreira previa intelectual. Neste período fenomenolóxico, o alborde do mestre Husserl, de Edmund Husserl, o pai desta corrente, pois o que esta corrente criticará principalmente é o psicoloxismo e o antropoloxismo que imperaban e estaban consolidados nos primeiros anos do século XX. Esta fenomenoloxía de Scheler intenta, no seo desta crítica ao psicoloxismo e ao antropoloxismo, atopar unha idea nova de persoa que Scheler sinala como libre e unitaria ao mesmo tempo. A persoa sería libre en tanto que é protagonista da súa propia aventura moral. A moralidade será importantísima no pensamento filosófico de Max Scheler, mentras que é unitaria en tanto que controla tendencias contrapostas. Ou seja, esa persoa, ese suxeito, por dicilo con outros termos, estaría ao tempo dirixindo a súa aventura moral, mentras
domina as tendencias contrapostas no seu seo. Entón, para Scheller nesta primeira fase é tan importante na actividade espiritual a parte racional como a parte afectiva, non? Tendo en conta estas consideracións que el desenvolve nas primeiras 2 décadas do século XX, no 28 chega a publicación da súa obra O posto do ser humano no cosmos, e con isto vemos a maduración da súa segunda fase, unha fase que San Martín chama antropolóxico-metafísica, vale, na que intentaría elaborar unha proposta filosófica que explique, que explicite, que estude o fundamento ontolóxico da realidade humana. Trataríase entón de facer metafísica sobre esa realidade humana, de conxugar, di Scheller, conxugar 3 ideas diverxentes sobre o ser humano que se atopaban en pugna, non? Unha delas, o ser humano como animal racional, esta idea vémola, xa abordamos como unha idea herdada de Grecia. A segunda, a do ser humano como un ser, unha criatura de Deus, un fillo de Deus, unha idea do cristianismo. E a terceira, a do ser humano como un eslabón do mundo animal evolucionado, moi evolucionado. Esta sería a idea que triunfa co darwinismo e que estaría máis en boga neste momento nos círculos científicos, non? Nestes momentos no que Scheller escribe tamén no momento actual, non? Deste intento de confluencia entre esas 3 ideas, Scheller intenta explicar a especificidade humana a través da súa distinción entre vida e espírito. Para Scheller, a vida, o impulso vital, sería aquel que tamén terían os animais. Sería un conxunto de impulsos que el enumera como afectivos, de memoria asociativa e de intelixencia práctica que terían os animais en maior ou menor medida, sobre todo os animais máis próximos ao home, non? Pero logo estaría o espírito. Ese espírito sería exclusivamente humano, sería o factor diferencial humano e sería o que dirixiría o impulso vital no caso dos humanos, non? E tanto é quen de dirixir ese impulso vital que incluso é capaz de separarse desa vida. Somos capaces de privarnos das apetencias vitais que sentimos por comer ou por consumar os nosos desexos máis antisociais. Somos quen de apartarnos, de tomar decisións contrarias, non? Ser capaz de apartarse da vida, este espírito, é o que fai que os seres humanos teñan mundo mentres que os animais teñan entorno, non? Esta será a proposta de antropoloxía filosófica que atopamos en Max Scheler. Unha antropoloxía filosófica que en termos de San Martín, en tanto que ubica o espírito como aquela diferenciación humana e aquilo que nos eleva, é unha antropoloxía dende arriba. Miraría, estudaría o ser humano dende o seu elemento máis elevado, que é o espírito, non? Ao revés desta antropoloxía desde arriba, teríamos outra proposta de antropoloxía filosófica que presentaría nese mesmo ano que se publica O posto do ser humano no cosmos. Neste caso trataríase de Helmut Plessner e a súa obra As etapas do orgánico e o ser humano, tamén deste mesmo ano, do 1928. Esta proposta filosófica é oposta á anterior, de feito é a que denomina San Martín antropoloxía dende abaixo, porque Helmut Plessner o que nos presenta aquí é unha antropoloxía filosófica que busca, que procura esa diferenciación entre humanos e animais
a partir da negación de que o ser humano teña unha metafísica especial que a separe dos animais, non? Nega así tamén, é unha crítica que fai a Helmut Plessner a Heidegger, o trascendentalismo que a súa proposta teórica ten, e que veremos no seguinte punto, no que falemos de Martin Heidegger. Nega ese trascendentalismo que leva a Heidegger a decir que para estudar a realidade extrahumana primeiro debe facer un análise existencial dese humano que comprende o ser. Bueno, xa veremos este punto. Aquí quedémonos simplemente en que Plessner nega iso, nega que haxa que pasar por ese estudo trascendental do ser humano antes de estudar a realidade extrahumana, e acomete así un estudo da vida orgánica. Recordemos que o nome da obra é As etapas do orgánico e o ser humano. Un estudo de esas mesmas etapas do orgánico que ele entendería como que a vida orgánica tería tres etapas, que serían a vegetal, aquela que ten unha organización aberta, na que está condicionada polo entorno puramente, o animal, que sería unha organización pechada, en tanto que ese animal é centro do seu mundo. Esta relación coas esferas externas, co mundo, co entorno, sería que o animal é centro, cambia e altera ese mundo, pero logo teríamos ao ser humano que o que fai é non só vive centrado, como é o caso dos animais, non só altera o mundo, senón que se sabe centrado e se construe a sí mismo e construe o mundo, non? Está aberto ao mundo e en esa calidade de estar aberto ao mundo está constantemente construindo, reconstruíndose, reconstruindo a significación do seu entorno, non? Esta diferenza entre animais e humanos é o que Helmut Plessner conceptualiza como posicionalidade, no caso animal, ese animal que vive centrado, mentres que no caso humano sería excentricidade, esa estrutura diferencial do modo de vida humano, esa estrutura excéntrica que o fai saberse centro e reflexionar sobre ese centro, non? Por último, este apartado sobre Plessner toca outro punto de crítica que fai Plessner a Heidegger, que xa veremos a continuación xusto, que é un punto no referente a unha cuestión que menciona Heidegger, de que o ser humano é o máis próximo, o eu é o máis próximo a min, non? E aquí Plessner nega isto dicindo que o ser nos desborda. Na miña opinión, esta crítica tal e como está consignada nesta pasaxe de San Martín é tanto como non poñela, porque está explicada moi por riba, é un tema moi complicado como para que se comprenda. Entón, directamente simplemente deixar aquí a anotación de que a obra de Plessner presenta un par de críticas a Heidegger. Unha delas é polo seu trascendentalismo, esta crítica está no prólogo, e a outra é a crítica a este eu que é o máis próximo de min, e que para Plessner non é así. E chegamos xa a Heidegger. Isto non é un tratamento cronolóxico, porque a obra fundamental de Heidegger neste asunto será Ser e Tiempo, Ser e Tempo, será do 1927, será anterior. Isto é o que decíamos que Plessner critica na súa obra a proposta de Heidegger, non? A de Heidegger é anterior. Bueno, a obra de Heidegger non se trata dunha antropoloxía filosófica. Isto verémoslo antes de que acabe este punto sobre Heidegger. Primeiro vayamos ao que explica
Heidegger da en Ser e Tempo, non? Heidegger sinala, creo recordar no parágrafo número 10, pero bueno, de memoria, que nas ciencias sobre o ser humano, no estudo sobre o ser humano a nivel xenérico, hai unha presuposición do que é o ser humano. Estas ciencias, como a psicología, como a antropoloxía, como a bioloxía, presupoñen o que é o ser humano. Directamente abordan determinados aspectos da súa vida, non? Pero Heidegger pregúntase por que se esquece esa pregunta polo ser humano que debe ser previa. E pregúntase, que é o ser humano? E ante esta pregunta, Heidegger nega que se poida responder con esa consigna de o ser humano é un animal racional, que viña dos gregos. Nega tamén que se poida responder cunha frase do tipo que é un ser referido a Deus, que é un fillo de Deus, que é unha creación de Deus destinada á salvación. E nega tamén que se poida entender como unha xuntura, como unha unificación de corpo, alma e espírito. Porque non se pode entender o ser humano de xeito aditivo, como a suma desas partes. Entón, desterra toda a terminoloxía que poida leválo a contaminar a súa investigación desas ideas, polo cal rexeita o termo Leben, que sería vida, non? Traducido, supoño, ou Mensch, que decíamos que se podría traducir en alemán, como non hai que entendelo como home, que sería man, senón como persoa, como ser humano. Négase a utilizar esa terminoloxía, entón é cando crea o seu termo máis icónico, máis coñecido, que é o Dasein. O Dasein, que é a xuntanza de dúas partes, que é o da, que significa aí, en alemán, e sein, que é o verbo ser. Entón, o ser humano sería ese ser aí. Que significa ser un ser aí? Significa, para Heidegger, que se nos analizamos, atopamos uns a prioris, uns aspectos a prioris desta existencia humana, será o que el denomine a analítica existencial do Dasein, na que atopamos que temos unha comprensión do ser, temos esa... explicalémoslo agora coa cuestión doente. Unha comprensión doente a través do ser, é dicir, cando eu comprendo que aquí está esta grabadora e penso nesta grabadora, estou precomprendendo, non o estou comprendendo a nivel consciente, pero implícitamente hai unha comprensión do que é ser, que implica ser ou deixar de ser ou chocar, que implica ser como acontecemento. É algo que non podemos, que non saberíamos explicar, pero sí o precomprendemos. Entón, unha das partes a priori, un dos elementos a priori, non partes, sempre que usemos a palabra partes para este tipo de numeracións, hai que ter moito cuidado. Non se tratarían de fragmentacións. Un dos elementos, un dos aspectos deste Dasein sería esa precomprensión do ser. Outro dos aspectos sería o feito de poder comprender o ente, este ser que é, esta grabadora que é aquí diante de min, concreta, material, que eu comprendo a través desa precomprensión do ser, que xa teríamos. Outro aspecto dese Dasein é esa mundanidade, ese estar no mundo, ese aí, ese da, ¿no? Dasein, é o fundamental, o elemento existencial fundamental do Dasein, que é a preocupación polo ser, polo noso propio ser, a un ser
que lle vai na vida ao ser. Eso é a definición do ser humano para Heidegger, non? Que nos preocupa a nosa vida, que nos preocupan os nosos proxectos, que tomamos decisións en base a intentar conseguir un proxecto de vida que consideramos como o mellor. Constantemente estamos nese proceso. E esa preocupación polo ser, pola existencia, polas decisións, leva consigo necesariamente o elemento temporal, dos horizontes temporais, será riquísima o análise que faga sobre o pasado, presente e futuro. Isto verase na segunda parte deste manual, non? Entón, por que decíamos que Heidegger non tiña, a pesar deste análisis existencial que acabamos de explicar moi resumidamente, por que decíamos que Heidegger non ten unha antropoloxía filosófica? Bueno, Heidegger acomete unhas duras críticas contra a antropoloxía filosófica neste período dos anos 20-30, fai unhas duras críticas, e aquí San Martín cita a Mel Ignatov, un estudoso desta cuestión, que defende que esas críticas de Heidegger son debidas a unha confusión que el realiza entre antropoloxía e antropoloxismo. Esta confusión entre unha disciplina do estudo do home con o intento de reducción do home a algo fáctico, concreto, un suxeito concreto da historia, estaría detrás deste rexeitamento á antropoloxía filosófica. Pero ao mesmo tempo, sinala Ignatov, a analítica do Dasein non pode considerarse en sí mesma unha antropoloxía filosófica, pero sí unha contribución importantísima para ela. Tanto que logo outros autores farán desenvolvemento sobre esta cuestión moi parellos a esta cuestión, este método de análise trascendental da existencia humana. En concreto, San Martín, veremoslo na segunda parte desta no segundo manual, non, de antropoloxía filosófica, veremos como lle saca a este método todo o seu froito, non? Entón, Heidegger, a pesar desa crítica, a antropoloxía filosófica demostra, tanto nesta primeira etapa como no Heidegger maduro, unha preocupación moi acuciante por intentar definir filosóficamente o ser humano, que ao final é a competencia da antropoloxía filosófica. Tanto é así que só un ano despois da publicación de Ser e Tempo, nas leccións do curso 29-30, unhas leccións tituladas Conceptos fundamentais da metafísica, dedicará boa parte destas leccións a estudar a diferencia entre os seres humanos e os animais. Tendo en conta o título destas leccións e os temas sobre o que aborda, non, esa metafísica, parecería que ese estudo a diferencia entre humanos e animais caería para Heidegger no marco da filosofía primeira, desta metafísica, non? Por outra banda, no Heidegger maduro, atopamos unha constante preocupación por esta definición filosófica do ser humano e un combate contra ese intento de reducir a definición filosófica do ser humano a un animal racional. Ese ataque de Heidegger a esa racionalidade calculadora a que se lle atribuiría ao ser humano e que nas súas críticas á técnica pois será tan importante. Entón, tendo en conta toda esta traxectoria intelectual de Heidegger, San Martín propón unha idea xa para pechar este punto, que é que a aversión que Heidegger sentiría á antropoloxía filosófica sería debida ao dogmatismo da obra de Max Scheler, do posto do ser humano no cosmos, que lle faría sentir ese rexeitamento a esa disciplina incipiente, non? Aínda que as preocupacións da disciplina como tal sean constantes ao longo da súa obra.
Esta primeira parte do capítulo remata xa cun punto dedicado á antropoloxía filosófica San Martín sinala en España. Eu propoñería cambiálo polo mundo hispano, porque boa parte dos autores que menciona son autores ou ben trasterrados a pues, logo da Guerra Civil, durante a Guerra Civil a México, ou ben xa desenvolveron a maior parte da súa vida intelectual aló, non? Sí que comeza falando de Ortega y Gasset. Ortega y Gasset sería o autor que en torno ao cal se crearía a chamada Escuela de Madrid, esa escola de Madrid que recollería o peso da antropoloxía filosófica deses tempos e faría desenvolvementos e contribucións moi importantes, nomeadamente polo interese que tiña por esta disciplina Ortega y Gasset. E aquí sinálasenos un cambio de opinión en Ortega y Gasset que parece que, en paralelo a Heidegger, non? Parece que ata o ano 29 Heidegger ten un interese pola antropoloxía filosófica e fai unha petición explícita desta disciplina, a necesidade desta disciplina, e que entende como, primeiro como un estudo do ser humano, como un ser no mundo, e logo xa no 28 di San Martín que o entende como un análise do sentido da vida humana como ciencia a priori das ciencias humanas. Ese coñecemento que de novo atopamos outra vez, esta noción de ese coñecemento que debe estar como fundamento, como base, neste caso, das ciencias humanas. Pero no ano 29, parece que Ortega rexeita xa esta disciplina para abrazar no seu lugar unha metafísica da vida humana que sería o punto de partida das investigacións filosóficas. Entón, en canto ao cambio de opinión que fai na súa carreira, non? Intelectual. Logo, sinala San Martín uns puntos que son contribucións fundamentais de Ortega á antropoloxía filosófica. Son os seus estudos sobre a relación entre o home e o animal, que vemos en Meditación sobre a técnica, ou noutra obra que é unha conferencia, o home tras a técnica, ou isto detállase no último capítulo deste manual, de feito. Nestas obras pues, reflexiona sobre esta relación entre home e animal, tamén o importante noción de vida humana non tanto como vida biolóxica, senón como biográfica, e a importante obra xa máis tardía de El hombre y la gente. No caso de Xavier Zubiri, seguidor compañeiro de Ortega, temos importantes obras como sobre el hombre ou sobre la esencia, onde entre as súas aportacións temos o ser humano como animal de realidades, aberto ás cousas que serían realidades, en tanto que ele está aberto a elas, e tamén outra contribución é o concepto de dimensións da vida humana que San Martín sinala que recolle de Zubiri, no seu, xa o veremos no segundo manual. Logo teríamos a Julián Marías, continuador de moitas das teses e ideas de Ortega, no cal sinala San Martín como máis importante a diferenza entre antropoloxía filosófica e metafísica da vida humana. Tamén hai outras cuestións, como a estrutura analítica da vida humana, da que xa comentamos. E logo xa estarían Pedro Laín Entralgo, moi importante pola súa antropoloxía médica, e pola antropoloxía do corpo e a alma, e tamén José Gaos, que sinala contribucións importantes dentro da súa filosofía da historia. E con estes autores do mundo hispano xa concluímos esta primeira parte do capítulo, o que fala dos desenvolvementos explícitos da antropoloxía filosófica, e entramos nesta segunda parte do capítulo de outras tendencias científicas e filosóficas que neste século XX ofrecerán imaxes do ser humano importantísimas para a antropoloxía filosófica. Esta segunda parte
comeza mencionando o feito de que as ciencias sobre o ser humano, as ciencias en xeral, que toquen asuntos sobre o ser humano, sexan ou non ciencias humanas, estrictamente, provoca a súa existencia, a súa presencia, provoca a necesidade dunha antropoloxía filosófica, porque nos seus enfoques parciais, nos seus estudos parciais do ser humano, hai intrínsecamente unha absolutización dese enfoque, non? Unha generalización a través dese estudo parcial. Concluiríanse precipitadamente determinadas cuestións sobre o que é o ser humano, non? E ao mesmo tempo estas imaxes que construen absolutizadas ou aínda que sexan os resultados das súas investigacións parciais, teñen un impacto sobre a imaxe que do ser humano se ten na actualidade, non? Estes dous elementos fan imprescindible que se teña que existir unha antropoloxía filosófica. Este punto xa o abordáramos no primeiro capítulo, non? Entón, primeiro fixémonos un pouco nos modelos biolóxicos do ser humano máis recentes, logo nos modelos psicolóxicos, e logo faremos unha conclusión sobre eles antes de pasar a desenvolvementos máis de tipo filosófico. Entón, que modelos biolóxicos do ser humano temos no século XX que sexan importantes para a antropoloxía filosófica? Bueno, temos o punto de xiro do triunfo do darwinismo e da síntese que se faría a comezos do século XX con outras teorías, provocaría, asentaría e fundamentaría o triunfo dunhas concepcións naturalistas do ser humano. O ser humano quedaría reducido á natureza. Este naturalismo estaría presente en dous enfoques que aquí se trazan. O primeiro é o de Jacques Monod, a súa obra de 1970, que se chama O azar e a necesidade, na que critica a ilusión antropocentrista que sinalaría que o ser humano ten unha capacidade de construir e decidir proxectos que estaría por riba da invarianza xenética que estaría codificada no seu durante na concepción, non? Entón, esta ilusión antropocentrista estaría motivada por valorar como superior o principio teleonómico, telos e fin, nomos e norma, sí, norma. Este principio teleonómico sería esa capacidade de definir, decidir proxectos. Pois parece que nesta visión de Jacques Monod non tería preponderancia este elemento, senón que a invarianza xenética sería ao final o que condicionaría o ser humano. Ese estudo do ser vivo non debe realizarse entón a través da biosfera, que a biosfera, o seu entorno, é puramente froito do azar. Lembremos o nome da obra, O azar e a necesidade, senón que debe estudarse de xeito microscópico, por esa codificación xenética que os seres terían, non? E que o determinarían. Outro desenvolvemento biolóxico deste século con especial peso é o da sociobioloxía. A sociobioloxía o que pretende é reducir os comportamentos humanos a unhas matrices animais que serían innatas, que estarían determinadas xa no ser humano, o que denominamos biograma humano, ese condicionante sobre o que non podemos afectar e que determinaría os comportamentos humanos. É dicir, todos os comportamentos humanos se poderían estudar dende ese pasado animal, dende eses instintos, dende cuestións que se poden estudar, pois,
por comparación con outros animais ou polo comportamento que outros animais teñen, non? Sería unha vía reduccionista, non habería marxe para a liberdade para a idea de liberdade, non? Esta postura aquí defínese como a postura de froito da nova síntese e que sería, en definitiva, reducir o descubrir cal é o fondo animal desa vida humana. Detrás de todo comportamento, para estes autores, como Dawkins ou outros que adquiriron notable fama nos anos 90, trataríase de atopar, pois eso, ese fondo animal que sería o determinante a hora de entender a razón dese comportamento humano, non? Entón, temos así por un lado a bioloxía, decíamos, agora tocamos a psicoloxía. A psicoloxía sería, para San Martín, a ciencia que sería un pouco a punta de lanza do naturalismo. Sería, dentro desa posición de pretender reducir o ser humano á natureza, sería fundamental as contribucións e os desenvolvementos da psicoloxía como esa ciencia que construiría experimentos controlables, repetibles, protocolizables, que descubrisen conductas do ser humano ante determinadas situacións a través das cales establecer leis ou intentar dar unha explicación psicolóxica destes comportamentos, non? Entón, esta experimentación sobre o ser humano pasaría por varias etapas. Primeiro trataríase dunha experimentación de tipo introspectiva, a través da introspección. Esta sería, fundamento da psicoloxía experimental con Wilhelm Wundt, a finais do século XIX sería desta corrente. Logo pasaríase a un funcionalismo, a un estudo das funcións, e logo xa a un condutismo, estudo das condutas. Entón, estes sucesivos niveis da experimentación o que levarían a concluir é que o máis fiable para estas investigacións psicolóxicas sería, tendo en conta que teñen o requisito de ser repetibles, de illar condicionantes que non son os estudados, illar as posibles variables que incidan sobre ese experimento para controlar pois un reducido número delas e así poder determinar que variable é a que determina tal comportamento. O que se conclúe, quizáis, os estudos sobre os animais poden ofrecer, ademais de non entrar en implicacións, ou sí, no noso momento actual afortunadamente, implicacións éticas tan complicadas como eran como comenzaban a ser finais do século XX e nos anos 70 a experimentación sobre grupos humanos. Ademais diso, pois, ofreceríanos suxeitos, seres, animais, que non que son máis facilmente controlables e illables as variables, non? Entón, esta psicoloxía experimental necesitaría necesariamente illar a ese suxeito estudado da súa capacidade de modificar as condicións do experimento, o cal é tanto como estudar un suxeito sen historia. A historia é a capacidade de modificación nela radica, non? A posibilidade de que modifiquemos e cambiemos o noso entorno e sigamos os nosos proxectos e teñamos valoración sobre eles e intentemos perseguilos. Entón, sería un suxeito o estudado pola psicoloxía que non tería iniciativa de cambio para así non alterar o experimento e que simplemente o que fai é, a través do estudo deste ser ahistórico, estender as súas conclusións sobre o ser humano en xeral, sen ter en conta que ese feito de que o ser humano é histórico e pode cambiar o seu entorno e non está sometido a ese control de variables que se realizaría no experimento, pois xa fai ilexítima según que generalización teórica, non? Entón, cal é o problema destas dúas, cal é a crítica que se debe facer dende a antropoloxía filosófica que presenta San Martín
estas contribucións recentes da bioloxía e da psicoloxía experimental. Pois que nas dúas atopamos unha concepción do ser humano como un ser humano reactivo, pasivo, que reacciona ante determinadas variables que estudamos ou que observamos, que podemos comparar con outros animais, pois estamosles eliminando a súa capacidade de construir, de idear proxectos, de decidir e de valorar e de actuar en consecuencia. Entón, estaríamos eliminando unha dimensión que é fundamental na vida humana, que é a recursividade. Esa capacidade de dirixir a conduta dende representacións anticipadas. Primeiro representaríamos mentalmente o que pretendemos conseguir e logo a conduta iría encaminhada a esa consecución. Ou non, mas en todo caso habería esas representacións. Entón, esa recursividade humana para San Martín é a que converte un mundo animal nun mundo histórico-social. O que converte o mundo, en definitiva, que é un pouco o que se deixa ver, o que respira aquí debaixo, o que converte o mundo o Welt nun Lebenswelt. Tomamos de novo a terminoloxía husserliana. Nun mundo da vida, un mundo cheo de significados, preñado de significados, de ideas, de proxectos, de historia, de pasado, de futuro. E, ademais, estas representacións que nos facemos dos proxectos e que son a base da recursividade son representacións moldeadas pola linguaxe. Outro elemento fundamental desta crítica, pois a linguaxe só é posible nun mundo histórico. Entón, teríamos que estas visións son antihumanistas, mas non no sentido do antihumanismo que podemos ver en Heidegger. En Heidegger estaría presente un antihumanismo no sentido no que critica o esquema suxeito-obxecto que atopamos en Kant, donde habería un suxeito que constitúe, que construe os obxectos do seu coñecemento. Heidegger critica isto pola historia pola pouco a xustificación da dominación filosófica, non? Da dominación sobre o medio, sobre a natureza, o abuso dos recursos e dos animais, non? Esta crítica á estrutura suxeito-obxecto, que pretende eliminar esa dicotomía, esa polaridade que estaría no suxeito a importancia da relación, que enlevaría, que constituiría o coñecemento e a praxe, non? Sería o suxeito, non pode ser equiparable este antihumanismo con un antihumanismo como o que atopamos nestas ciencias, que directamente no esquema suxeito construe o obxecto, o que fai é truncar ese esquema, eliminar a parte do suxeito, e o ser humano sería un obxecto entre obxectos, non? Entón, esta sería o elemento máis crítico, máis criticable desta noción, xunto co feito de que a concepción da razón para estes estudos é unha razón de tipo instrumental, unha razón funcional. Eliminaríanse outros aspectos da razón que veremos no último capítulo deste manual, e quedaría nunha visión simplista como a que sinala Max Scheler, que atopa no seu tempo, que é que o ser humano se entende como homo faber, como ser que construe, capaz de construir, non? De facer. Entón, xa pechadas estas dúas estas dúas disciplinas científicas que aquí se abordan, comézase a falar de un par de correntes filosóficas que tamén se dan no século XX e que tamén esta primeira, que é a filosofía da existencia, o existencialismo, tamén supón unha resposta a ese naturalismo que triunfaba nesta época, non? É un desenvolvemento filosófico parello, nace neses momentos da antropoloxía filosófica, e que se centra na subxectividade humana, nese humano como subxectivo, non como obxecto. Entón, esta
este centrarse na subxectividade humana é unha herdanza da fenomenoloxía, ao final o existencialismo é unha continuación da fenomenoloxía, e ao mesmo tempo critica o existencialismo o feito de que tanto nas ciencias pois esta bioloxía e esta psicoloxía, non? Como nas ciencias humanas, que serían pois o psicoanálise, a lingüística ou a antropoloxía cultural, se trataría, estudarían ao suxeito como unha ilusión. O concepto propio de suxeito sería unha ilusión para estas ciencias. Ao mesmo tempo, esta corrente da filosofía da existencia di San Martín que tivo uns excesos teóricos con esa xeración con ese foco na subxectividade, non? Que levou a unha corrente contraposta a gañar terreo. Esta corrente contraposta é a do estruturalismo. Hai que entender que o estruturalismo nace como un enfoque metodolóxico, nace coa lingüística de Saussure, e serve un pouco para crear un método, un sistema de recollida de información e un sistema de relación desa información recollida, a través dunha construción teórica dunha estrutura, que nesa estrutura simplificada, unha estrutura son elementos máis a relación entre eses elementos, eso é o que é unha estrutura, poderíamos explicar outra cuestión máis difusa, máis etérea, na que non vemos esas diferenciacións, eses elementos nin esas relacións de xeito explícito, senón que os estamos explicitando nós. É dicir, Saussure construe unha estrutura da linguaxe que na propia linguaxe non apreciamos, senón que estaríamos facendo un exercicio teórico de estructuración. Non? Entón, este estruturalismo como un enfoque metodolóxico non ten de por sí unhas implicacións como antropoloxía filosófica, pero sí pode chegar a converterse nunha proposta filosófico-antropolóxica. Este é o caso de Claude Lévi-Strauss. Este antropólogo francés levaría este método estruturalista a un enfoque filosófico. Un enfoque filosófico que sería a formulación dunha imaxe do ser humano a partir dos resultados que obtiña desa investigación e clasificación e estructuración previa da información. E ese enfoque filosófico de Lévi-Strauss será que o ser humano é un ser determinado por estruturas e que o papel por estruturas sexan de tipo biolóxico, de estruturas de tipo psicolóxico ou estruturas de tipo social, económico, etc. Podemos entender non esas estruturas en sentido amplo, simplemente o importante desta idea, non a idea forte é que o ser humano ao final sería un froito pasivo, froito non é a palabra máis axeitada, un resultado pasivo deste conxunto de estruturas que condicionarían a súa existencia e o seu desenvolvemento, non? Pois os traumas da infancia son os que condicionan a forma na que nos relacionamos cos demais, pois a nosa dotación xenética é a que condiciona a nosa saúde, moitos elementos relacionados coa corporalidade e incluso co desenvolvemento psíquico, pois as nosas condicións socioeconómicas son as que determinan as nosas posibilidades de éxito ou a nosa capacidade de manter relacións emocionais con amigos e con parellas. Entón, esta idea tan potente que xa aquí nos sona, non? Soanos aos desenvolvementos posteriores que tocaremos agora un pouco máis para adiante, sería a explicitación filosófica que fai Lévi-Strauss a partir dese método. Bueno, Lévi-Strauss utilizou o método estruturalista para a investigación dos sistemas de parentesco. Entón trataría de establecer unha clasificación pechada de unha serie de sistemas de parentesco que serían todos os que se poderían dar en sexa cal sexa a sociedade en cuestión. Entón, semella que ao atopar esa orde, esa regularidade implícita en algo que a priori parecería moito máis libre,
parece indicar que efectivamente o ser humano está condicionado por esas estruturas, que nunhas condicións socioeconómicas ou ecolóxicas ou tecnolóxicas se darán uns sistemas de parentesco e noutras se darán outros. O problema ven desta segunda parte da aplicación do método estruturalista que fai Levi-Strauss para estudar os mitos. Porque isto xa ten unha implicación moito máis forte. Unha cousa é disgregar as distintas manifestacións do parentesco en un sistema clasificado pechado, e outra cousa é ese intento das mitolóxicas de reducir todas as variabilidades, a riqueza mitolóxica das distintas sociedades, as distintas religións, en tamén nun sistema clasificatorio reducido, acoutado cun número limitado de posibilidades, de unha gramática mitolóxica limitada, porque eso significaría, dino San Martín, que sería tanto como asumir que incluso cando o espírito queda a súa ensoidade, a súa liberdade, no? Sería ese ámbito espiritual das crenzas, das crenzas en determinadas religións, en determinadas mitoloxías, ata nese momento estaría determinado e tería solamente unhas posibilidades nas que caer en función de outros condicionantes. No? Entón, este estruturalismo, este enfoque filosófico de Levi-Strauss está motivado, o seu combustible é unha crítica ao cogito cartesiano, no que Levi-Strauss cifra todas as maldades da cultura occidental, no? Cifra nesa exacerbación do eu que fai Descartes como un cogito por riba desa res, desa res extensa que sería o corpo, os animais, no? Pois esa res cogitans, esa realidade pensante, ese cogito, ese pensamento, sería ese suxeito. E ese suxeito sería a fundamentación filosófica do que ao longo da modernidade sería unha historia bárbara de abusos, de esclavizar sociedades, de destruir as súas condicións de vida, de crear auténticas industrias do asasinato. Non? Entón, esa crítica extrema ao cogito cartesiano ata o punto de considerar Levi-Strauss que a antropoloxía o que debe facer é disolver ao suxeito en estruturas que se para explicar así como está determinado, complementase en Levi-Strauss. Levi-Strauss vemos aquí esta crítica que fai as implicacións deste cogito, non? Ou dos excesos da modernidade en xeral. Complementase cun humanismo ampliado que intente superar o etnocentrismo, non? Que englobe tamén a outras sociedades. É difícil de conxugar esta crítica ao suxeito, este intento de solvelo en estruturas. Aquí citando a Celia Amorós, cita unha serie de valoracións que Celia Amorós, a antropóloga española, fai sobre Levi-Strauss e as súas teorías. Esta dificultade de conxugalos consegue resolvela pola vía de acudir a unha descalificación da historia. O suxeito humano prívao desas configuracións históricas concretas, intenta atopar ese suxeito humano ahistórico, eses elementos estruturais do ser humano que son incondicionais, da igual o momento histórico no que se den, sempre que se den esas condicións darase eses comportamentos, non? Entón, esta será por esta vía vemos que esta antropoloxía, este enfoque filosófico, esta antropoloxía filosófica, podemos decirlo, de Levi-Strauss, ao final conflúe cos plantexamentos que vimos da bioloxía e da psicoloxía. De novo vemos un suxeito ahistórico, privado da súa capacidade histórica de recursividade, non?
Entón, seguindo a Lévi-Strauss, se ven Claude Lévi-Strauss negaba que as ciencias humanas fosen algo distinto ás ciencias, relegábas á categoría de ciencias como as demás, dicía máis ben que as ciencias humanas non existían porque non hai unha peculiaridade humana, é tan soluble en estruturas o comportamento pois dun corzo no monte, analizando como se moverá en función de determinados estímulos ou de incluso animais tan moito máis simples ou plantas, será tan soluble en estruturas eses suxeitos, eses seres, mellor dito, eliminemos o suxeito, estudados como un ser humano. Se non hai especificidade, non ten sentido falar de ciencias humanas. Michel Foucault, levando máis, empurrando esta crítica, dirá: non existen as ciencias humanas, mas non porque non haxa nada de especificidade nelas, senón porque non existe o humano. O humano, para Lévi-Strauss, o humano, para Foucault, no seu estudo das configuracións epistemolóxicas que acompañarían a cada época, das epistemes, ese conxunto de elementos de coñecemento que estarían implícitos en cada era, dirános que o concepto home será algo que se crea cando a episteme clásica decae e aparece, se alza a episteme moderna. Mais o propio proceso que vemos nestas ciencias, na psicoloxía que estudamos, a bioloxía ou a proposta estruturalista da antropoloxía cultural de Lévi-Strauss, o que estamos vendo é como ese ser humano, ese home, ese ser humano, como un suxeito, como algo que aparece nesa episteme moderna, está comezando a disolverse, está comezando a reintegrarse na natureza, a disolverse nesas estruturas. E isto, di Foucault, marca a morte do home. Porque ese concepto está vinculado a unha episteme que está ao mesmo tempo decaendo, que está morrendo. Non cabe xa, cando sexamos quen de reducir todo o ser humano ás sucesivas estruturas que o condicionan, non cabería falar de home, de ser humano, como algo rimbombante e superior. Entón, que implica isto? Pois do mesmo xeito que vemos no anterior punto de Lévi-Strauss, o seu suxeito ahistórico, para Foucault non habería historia, porque para que existise a historia tería que haber suxeitos que a construen, que toman decisións e que van guiando as súas decisións sucesivas, e se van acumulando así os sucesos froito desas decisións. Se non existen, porque é unha construción da episteme moderna, os suxeitos, os homes, non hai historia. Somente son un conxunto de sucesos determinados por cuestións económicas, sociais, psicolóxicas, biolóxicas, etc., que se irían sucedendo e que nós cremos falsamente que nos pertencen eses sucesos que vemos que acontecen, pero que nós non temos realmente ese control, non? Que sería o que Lévi-Strauss di que un mito crea outro mito, non? Ou que, non lembro exactamente a frase, pero era algo así, nós seríamos os transmisores a forma na que ese mito se pode convertir en outro, non? Ou na que Derrida dirá, non, que a linguaxe, que somos falados pola linguaxe, non falamos a linguaxe. E xa como último, xa vou un pouco máis rápido porque vexo que a cámara vai agotarse xa, Louis Althusser levará a... non cheguei a tempo, esta última parte, sen vídeo non pasa nada. Louis Althusser levará a proposta estruturalista ao
aos estudos de Marx, eliminando eses estudos que fai Marx sobre a esencia humana, sobre a súa realización, decíamos, na socialidade, na consciencia no traballo, por consideralos pouco interesantes, anticientíficos incluso. Entón Louis Althusser aplicará xa ese estructuralismo concluindo que ao final o ser humano é un froito, bueno, un produto pasivo desas estructuras sociais e económicas. Bueno, pois con esta cuestión do estructuralismo xa sen imaxe pechamos este capítulo e así pechamos este bloque tamén que fala das distintas ideas do ser humano e comezaríamos xa o seguinte que é interesantísimo, pero dende logo dunha extensión desmesurada que falará sobre os descubrimentos da antropoloxía biolóxica sobre o proceso de hominización e outros elementos que serán interesantísimos. Sen máis, pois ata neste profundo negro quizás se utilice de novo de técnica, non recordo, o do Simpson, pois ata o seguinte bloque.